Alcaldes dos concellos afectados por onde pasará a autovía A56 reuníronse esta mañá en Chantada coa idea de construir un fronte común que reivindique a continuidade das obras da autovía Lugo-Ourense, que foron paralizadas por Fomento hai aproximadamente 2 anos. Todos os rexedores de distintas ideoloxías ven necesario a reactivación das obras da autovía, infraestructura que consideran fundamental para o desenrolo das vilas e povos polos que pasará, para o que acordaron enviar un escrito ao Ministerio de Fomento e outros organismos institucionais. Como quedou claro e manifesto aí, os alcaldes debémonos aos cidadáns que nos apoian, e cando é un asunto desta envergadura, digamos que non pode haber discrepancias políticas. Neste caso non é instar, senón, por reivindicar unha vía de penetración no interior de Galicia tremendamente importante para o desenrolo destas zonas de aquí, e que a unanimidade de todos os alcaldes, independentemente da ideoloxía, é palpable, non? Estamos tremendamente implicados en que esta autovía se quite para adiante e poñemos como fronteira poder ser máxima o 2015, que debería estar concluída para o 2015, e, este é o plantexamento que llevamos a facer ao presidente da Xunta e aos responsables, digamos, de quitar para adiante este asunto. Indudablemente o comunicado vai ser enviar ao presidente da Xunta, o conselleiro Agustín Hernández, a señora ministra, ao presidente da Comisión de Fomento de Madrid, que concretamente Celso Delgado de Ourense, ao delegado do goberno, darlle coñecemento a todas estas persoas que poden de alguna maneira botar unha man para que isto se quite dunha vez por todas para adiante. O documento foi feito pola Cámara de Comercio e recolle os puntos de vista dos rexedores acadados por unanimidade con respecto á A56. Tamén se estableceu unha comisión que estará conformada polo alcalde de Vilamarín, o de Coles, Carballedo e o de Chantada, encargada de entrevistarse cos correspondentes mandatarios. O comunicado da Cámara de Comercio, digamos, para que non haxa distintos, para atar todos os cabos, que non haxa distintas versións. Ese comunicado leósenos aí por parte dunha persoa que está traballando na Confederación de Empresarios de Ourense, me parece que é Lier Ojea, e que ese comunicado nos pareceu oportuno. Vamoslle dar a cobertura legal cas nosas firmas e os nosos DNIs correspondentes, e así o vamos a facer porque nos sirve para todos, e incluso vamos a pedir que se sumen as diputacións de Ourense e de Lugo tamén, así como os concellos de Lugo e Ourense que hoxe non asistiron. E que eso válenos, e a comisión que establecemos aí que vai estar formada por o alcalde de Vilamarín, o de Coles, o de Carballedo e eu mesmo, para facer esas visitas pertinentes a Santiago e, se é o caso, a Madrid tamén. E isto ten certa urgencia porque me parece que, según dicían aquí, a comparecencia da ministra vai a ser a mediados de mes, que está, dentro de uns días, menos unha semana, máis ou menos, e os presupostos vanse cerrar a finais de marzo, e, ou se nos mete unha cuantía para seguir dando para adiante a esta infraestructura, ou se non quedaríamos, a expensas dos presupostos do 2013. Á xuntanza convocada polo Concello chantadino acudiron representantes da Cámara de Comercio e da Confederación de Empresarios de Galicia, así como a case a totalidade dos rexedores dos concellos afectados, entre os que se atopaban os 3 representantes das entidades locais da comarca, Agasos de Ribadavia, Carballiño e Guntín, así como os da cidade de Lugo e Ourense.